Noia abrirá este vindeiro domingo 22 de febreiro o calendario galego de andainas da Federación Galega de Montañismo. A proba organizada polo Club Trabandainas contará con dous percorridos, un longo de 25 km e outro curto de 15, con saídas previstas ás 9 da mañá dende as inmediacións do Instituto Campo de San Alberto. Esta proba, para nós como federación, inicia a Liga Galega deste ano 2026, que esperamos que sexa tan boa como do ano pasado. Van a ser 15 probas que comezan esta en Noia con 25 km e teremos probas de 25, de 50 e de 100 km. Estamos nos encontrando ca sorpresa de que hai muitísima xente que cada vez demanda máis este tipo de actividades. De feito, todos os que participan na de 15 logo acaban enganchándose a este tipo de liga de circuito e acaban participando en casi todas, e logo é unha forma de avanzar e seguir avanzando nos kilómetros, non pasando xa de 25. Dende o Concello que colabora na organización da proba destacaron a importancia de poder acoller este tipo de iniciativas para reforzar a programación deportiva municipal e atraer tamén participantes de diferentes puntos do territorio. Sumamos e queremos apoiar este tipo de eventos que aunan deporte, aunan pois o fomento das actividades no exterior de xeito saludable e tamén sirven para visibilizar o noso patrimonio natural. Non me queda máis que animar a toda a veciñanza a sumarse a este evento deportivo e, como non, pois tamén os visitantes que queiran vir a Noia o domingo a disfrutar pois desta xornada de deporte. A andaina conta coa colaboración tamén da Deputación da Coruña e Deporte Galego, ademais do Concello de Noia, Cruz Vermella e outras entidades implicadas na organización.